de ver todos os pasos, todas as procesións. Nos seguimos con Óscar Álvarez, xerente de Cítricos Rías Baixas, con quen imos aprender, entre outras cousas, a podar o limoeiro. Pero ti dicías que hai que facelo antes de que chegue a calor de verdade. Igual imos un chisco tarde, pero non sei se é polo cambio climático. Bueno, quizás o ciclo climático algo este influindo, pero nos, no tempo que levamos, que temos sobre 10 anos de experiencia, empezamos no 2016, nos leva, as temperaturas nos levan máis a mediados, finales de marzo que a abril. Bueno, este ano o que é a calor está tardando en chegar, sobre todo está tardando en quedar. Non sei se iso tamén vai a afectar a propia poda. De feito, estes días anteriores que hubo así estas temperaturas xa arrancaron as floracións. O exemplo témolo nesas plantas, sí. Estas de aquí. Bueno, que onte fixo unha noite de verán. Sí, exacto. Total. Onte foi espectacular. Sí. Óscar sabe moito de cítricos en xeral. Vos tiñades unhas fincas con eucaliptos, queríades un pouco loitar contra iso e optastes polo cítrico. Sí. Non sei se só tedes limoeiros, todo isto é da vosa colleita, non? Sí, isto é todo propio. Nos empezamos no 2016 ca primeira plantación que foi de limón. Temos sobre 3 hectáreas de extensión e hai sobre 1.500 árboles, no, con marco de plantación. E despois, progresivamente, nos seguintes anos fomos aumentando. E un pouco pola demanda que mirábamos de cociñeiros e de xente que quería cousas que aquí en Galicia non encontraba, que tiña que buscar fora, pois empezamos. O primeiro foi a lima, que este é a lima que se utiliza para mojito, a lima bir. E con esas inquietudes fomos indo a maiores, pois o limón rosa que se utiliza en cociña, o, bueno, con cuat, o lima cuat. Ampliando a variedade, claro. Sí, exacto, dando un pouco o servicio a esa xente que demanda algo distinto e que non o encontra. E que se dá moi ben o cítrico aquí na nosa terra? Aquí en xeral, sí. E a que se debe iso? A terra propia, o clima que temos? Bueno, a terra en sí tampouco é a máis propicia. Temos un pH bastante baixo, que regulando o pH xa todo funciona, pero nós estamos aí no Baixo Miño, na zona de Tomiño, nunha orientación privilexiada suroeste, e aí se nos dá todo o que poñamos. A nivel climático, sí. E cando falas de regular o pH da terra, iso como se pode facer? Bueno, nós ao estar certificados en ecolóxico, concretamente estamos facendo con cunche de misilón triturada, que ven das conserveiras aí da zona de Vilanova. É polo calcio? Exacto. Ah, vale, vale. Sí. Foi a aplicalo e as nosas terras cambiaron e ahora mismo funciona perfectamente. E aparte destes cítricos hai outros que non están en temporada ahora mismo, como a lima cafir, bergamota, yuzo, man de Buda, pero hai moitísimos máis. Man de Buda? Man de Buda, sí. Pero cantas variedades tedes? Pois todas esas, non sei nin o número. Algúnas máis que nos están demandando algún cliente específico, sí. Bueno, pois estamos en época de poda ou máis ou menos, xa pasou. Un peliño tarde, pero bueno. Podou, entón, se podes dar uns consellos a Juan de como se poda un limoeiro. E a todos os que imos un pouco tarde, que non pasa nada, que sempre dixo que ainda que vayamos tarde é mellor podar. Mellor podar que non podar. Pois veña. Eu, se queres, podamos aí. A ver que facemos disto. Nos concretamente levamos unha poda que lle chamamos poda de formación, que ao mellor é distinta ao que pode facer calquer persona na casa. Incluso un limoeiro dos que nós pomos en produción seguramente tarde máis que un que dá na casa, é dicir, que se temos na casa, porque normalmente a tradición o que se facía era plantabas o limoeiro e deixábase crecer 5 ou 6 metros o que fora. Nós facemos unha poda en vaso ou en copa, que se lle chama, e é facer que o árbol faga unha bola e totalmente, é dicir, vacío por dentro, que a luz penetre, porque se non hai radiación solar, o árbol non vai a producir. Entonces o que buscamos é que o árbol produzca polo aro exterior e polo aro interior. Pois empezamos a meter teixeiras. Sin problema, sí. Imos ali. Ala, non lle chora, Aí no, foi. É que non podemos. A mí impresióname isto. A mí tamén. Pero como sabes que hai que cortar? A ver, é un pouco a lectura de como eu queira facer o árbol. Mira, por exemplo, este que agora está con flor, que daría pena cortala, isto hai que quitalo. Este árbol vai a ser moito máis productivo nun futuro que se o deixáramos ir agora. Mellor ter menos limóns este ano, pero... Sí, e ganar en árbol. E isto, dentro de 2-3 anos, o árbol vai a dar muitísimo máis que se o leváramos normal. Entendo. Caramba, ímolo deixar peladiño, Pero se o queres mirar po ano, este árbol vai a ser totalmente distinto. Pero este ano, entonces con este limoeiro xa non teríamos limóns, ou si? Este árbol no mes de agosto vai a arrancar outra floración, seguro. E evo tempo para trasplantar ou plantar agora? Sí, igual, sí. Para mí este árbol estaría. Xa está? Home, sí. Pouco lle quedou, Pois eu quitaríalle esta, fíjate. Porque parece que vai... Esa non lo vai a pedir esta él. de aquí.
esa non lo vai a pedir nun futuro. De feito, nos polo grado de humidade que temos en Galicia, temos que telos bastante aireados. Nos o que facemos é a floración de abaixo a deixamos que produzca, cando vamos recollendo os limóns para aproveitar a produción, vamos dándolle para arriba, pero esa rama nos a deixaríamos para a seguinte pasada. Sí. A mí o que me chama a atención é que podaches en ningún tipo de piedade algunhas polas que estaban así como ben fermosas e esta, por exemplo, que se ve un poquinho máis mustia, aí quedou, non sei se estas polas máis vigorosas son tamén máis demandantes da propia árbore e é mellor cortalas. É bo cortalas, de feito, cando se plantan os limoeiros, bueno, cualquier cítrico, falamos do limoeiro porque é o que temos aquí. Normalmente a xente chega a casa e o planta, e o deixa aí. É un error. Mal feito. Cada vez que se planta un cítrico hai que podalo, porque esta planta ven do viveiro dunhas condicións óptimas. Aí eles lle dan os nutrientes, sobre a temperatura necesaria para que o árbol este bonito. Entonces, este árbol está, neste momento, antes de podalo, estaba compensado. A parte da raíz, car follas. Que facemos nós? Ao podalo, llevamos a dar máis vigor ás raíces. As raíces van a expandirse antes que se o deixamos. Para adaptarse a ese novo lugar onde o imos poñer, non? E vai a buscar nutrientes, porque a raíz está, ahora mismo está ganando sobre a parte aérea. Vale, entonces, claro, é que obviamos a parte da árbore que non vemos, que é importantísima, claro. En este momento, o facer a poda daría moita pena, non? É dicir, porque tiñemos un árbol de casi 2 metros a quedarnos con él. Este árbol vai a ganar moito máis que se o hubiéramos deixado. Dá mágoa, pero... A mí me pasou as primeiras veces que dicía, ostras, me quedo sin árbol. En cambio, aquí vai a salir unha diferencia, non? Bueno, tremenda. Bueno, pois pro ano que ven teremos moitos limóns, pero o que queremos é aprender a conservalos, porque moitas veces empregamos medio limón e non sabemos que facer con el, mételo na neveira, deixalo ali ao lado do fruteiro. Seca, imos para ali, seca un pouco, sí que é certo. Seca e logo pervive no frigorífico durante anos, porque cando tes o frigo baleiro sempre queda un anaquiño seco de limón por aí escondido. Pero é verdade que dá mágoa botar a perder unha peza casa enteira porque moitas veces aproveitamos un anaquiño así de cada vez, non? Sí, é verdade, Pois como hai que facer? A ver, hai varios trucos que son os que andan rulando por YouTube e por todo internet, non? É dicir, por exemplo, hai un que é cortalo a mitad, e o que se utilice, bueno, utilízalo, despois con palillo, yo metes, volves a polo como se... Volves a unir? Temos aquí un carbadentes deses. Eso non vin eu. Si non o hai, pero, bueno, nos supomos que houbera, non? É dicir, utilizas unha parte, metes os carbadentes e volvelo por así. Entonces, o feito de que non hai xa contacto co aire, vais a conservar moito mellor. Mesmo se esta parte, por exemplo, xa exprimimos, non importa, volvemos pegala así? Exactamente, o pomos aí, e se vai aguantar máis. Non vai a ser que dure un mes, pero sí que vamos a alargarlle a vida. Non truco ese, a vida, sí. E despois hai máis, non? Hai outros que pollos unha servilleta húmeda, un papel de cociña, e o pos para que aguanta a humedad, ou por nun tupper, e perfectamente non hai servilletas húmedas tampouco aquí, polo que vexo. Estaba botando unha ollada, pero non vía. Mira, escarbadentes si temos, fainos aquí o truquiño que queremos ver exactamente como queda iso. Porque parece doado e, dende logo, se prolonga a vida do limón, pois iso que nos levamos, non? Sería facer algo así. E o poríamos aí. Entonces, ao non estar en contacto co aire, pois se prolonga a vida. Pero dentro da nevera, entendo. Sí. Vale. Sí. Porque tamén din que o limón que é bo para os olores da nevera, como que os absorbe. Ou isto inventei no eu. Pode ser tamén, Non, sí que se di, eso sempre se dice. Sí, sempre se dice. Sabes que despois remedios caseros por internet hai de todo. Xa. Pero, bueno, que funcionen. Non tenen, vale. Pero este pareceme bo truco, porque é ben doado e realmente ten todo sentido, non? Vamos a ver, estades pensando na casa mismo que estou pensando eu, con este truco. Con perdón, que son os que están indo por internet. E se corto o limón e emprego a metade, faime falta outra metade para poñelo. Sí, pero xa dixo, porque pasa que fuiste tía polo escarbadentes, que ainda que este exprimido, como fai que non teña contacto co aire, funciona como tapa, sabes? E así directo ao frigo e parece ser que gaña vida, non? Sempre que se aguanten en frío, van a ganar vida, Pois interesante, sobre todo, a como vai o limón, que hai que dicir, que é un produto espectacular, pero eu penso un dos que máis se encarece do campo á cesta, A como está o limón? A canto vai o limón agora? Pois neste momento non o sei, para o agricultor sempre vai barato. Claro, aí se me refería eu, que logo no súper hai unha diferencia importante. A 30 céntimos o kilo, máis ou menos, en orixe, non sei a canto lo pagan a vos, se non o queres decir non o digas, pero despois, claro, o consumidor pode chegar a 2 euros. Claro, hai que unha diferencia impresionante. É que nós estamos como nunha parte distinta porque nós estamos en ecolóxico, que sí que hai un puntiño de diferencia, pero bueno, en xeral sí que hai moitas diferencias do campo hasta o supermercado.
Eu creo que é unha campaña dignificando pois os intermediarios e tal. A mí se me preguntas a nivel personal, a mí creo que me pagan pouco, pero os costes na cadena están bastante xustificados. Por que? Eu vendo a un mayorista. Ese mayorista a mí me ten que recoller unha persona, ten que ir X días a unha cámara, e cada día que está nas mans del está aumentando o coste, porque a corrente hai que pagala e a manipulación tamén. Despois vai a cadena da superficie, porque a superficie non compran directamente, sempre teño unha empresa de por medio. Entonces, vai a pasar sempre por 3 mans. E ao final... Eses eslabóns son imprescindibles e hai que pagalos, claro. Con moi pouquiño marxen que poñan eles, pensa que xa solo en impostos, eu emito un IVA, o segundo emite outro IVA, e outro volve a emitir outro IVA. Do mesmo produto, solo en impostos estáse pagando unha barbaridade. Estamos falando de alimentación, que parece que é pouco, pero todo suma. En céntimos vas subindo escalón. E dis que produces en ecolóxico, en tomiño, produto de proximidade. Non sei se tedes algún rival que vos faga competencia, falase do limón turco. A ver, realmente esas rivalidades no limón turco é moi convencional, non? É dicir, eles intentan meterse na campaña nacional, en produto convencional. Qual é o problema que ten o produto que ven de Turquía? O problema é que eles compiten de forma desleal, porque nós, a Unión Europea, temos un régimen de producción, hai produtos que non se poden utilizar, unha serie de fitosanitarios... Exacto, unha trazabilidade que aquí tes que cumplila, e despois entran de Turquía ou de segundos países, entran como si nada. Diferentes regras do xogo, non? Sería? Totalmente, totalmente. Aquí o que se pode apelar é ao consumidor que se fixe de onde ven, porque cualquier fruta que veña de Turquía ven totalmente envenenada, sabes? Aí vale todo. Entendemos. Sempre limón galego. Sí. No, e fixadevos, que cítricos ten, que calidade, que maravilla, que esta laranxa é fermosa, unha morei desta laranxa, é unha maravilla. Pois leva, para Vamos casa. ya? Sí, home. Veña, pois pa ti queda. E, dende logo, que temos moi bo produto en Galicia e temos unha terra, como nos dixo Óscar, que ben sabe disto, fabulosa para os cítricos. Moitísimas grazas e parabéns por esta señor, produción. parabéns. Gracias a vos. Vamos a facer unha pausiña, pero a volta temos música,